E hoxe falamos de rock and roll, ou esperamos poder falar de rock and roll, de música que nos pon as pilas. Tamén en 2026 imos ter moitos concertos, pero, claro, teñen que vir, teñen que producirse. Imos buscalos, imos saber a axenda que temos xa para estas primeiras semanas do ano, a axenda de música en directo na comarca, como sempre, no nome do rock and roll, con Fernando San Pedro, o noso guía en este mundo da música en vivo. Que tal, Fernando? Moi bo día. Sí, aquí estamos xa empezando o ano, e bueno, pois, pouquinho a pouco vai haber moitos concertos, como ti dis, tantos como o ano pasado, máis, quen sabe, pero o pistón non vai baixar, O que pasa é que imos empezar paseniño, pouco a pouco, este mes de xaneiro, pois, ainda estamos todos de resaca, con sabida Costa de Xaneiro, esa da que se fala, non? Os que vivimos en permanente estado semi-ruinoso, pois xa nos dá igual xaneiro que novembro, non? A costa é sempre, non? Sí. Así que eso non nos afecta demasiado ata agora, xa son uns cantos anos, pero bueno, de momento pois non hai moita cousiña que botar a gorxa, non? Pero sí encontramos xa para este fin de semana unha doble proposta da que falaremos agora. Bueno, polo demais, pois temos máis que rock and roll esta semana imos ter música negra, imos ter soul, esta doble velada que temos esta fin de semana no Mardi Gras, dedicada ao soul, con todos os proxectos pintos, e tamén o blues porque son xéneros irmáns, non? Mais, tendo en conta que hai 4 días pois foi premiada a banda sonora da película Los Pecadores, de Sinners, nos Globos de Oro, que, bueno, pois é unha película que como dixen no seu momento, non? Cada vez que me preguntan por ela, pois sempre digo, me dicen, de que van Los Pecadores? Bueno, pois Os Pecadores nos conta como o blues tivo un fillo e lle chamaron rock and roll. Efectivamente. Eso non vai de eso a película, pero a mí me gusta decir que vai de eso porque é o trasfondo, non? E bueno, para min é unha das mellores películas dos últimos anos, desta década, por que non decirlo, non? Que soa máis bonito todavía, e bueno, pois está chea de blues, non? Que ademais con toda a mitoloxía e toda a mitomanía tamén que os fans nos gustan, non? Pero bueno, sin máis dilación, pois podemos ir comentando o que temos para empezar o ano, este fin de semana, roqueiramente e souleramente falando. Falando, sí. Bueno, son propostas así atractivas, moi atractivas? Sí. Unha delas, a do sábado igual xa non é tan sorprendente porque, bueno, agora comentamos, porque xa temos, digamos, máis lista, é da casa, non? Pero a do venres, bueno, decir que as dúas son no Mardi Gras, tanto o venres como o sábado, a partir das 10:30 da noite. Todavía quedan entradas para ambos concertos. Bueno, é un doble, unha fin de semana dedicada ao soul, por añadidura, ya dedican tamén ao recentemente falecido Steve Cropper, pues, un dos guitarristas máis descoñecidos para moitos, pero un verdadeiro arquitecto da música negra, non? No rock. Steve Cropper comenzou a súa carreira como guitarrista dunha banda que todo o mundo coñece un dos seus temas, pero igual non saben como se chama. A banda é Booker T and the MGs, unha banda instrumental liderada polo teclista Booker T. Jones, que ademais foi a banda de acompañamento de Neil Young cando tocou na Coruña en 1993 no concerto dos 1000 anos.
foi a única xira que Neil Young fixo con Booker T and the MGs, e coincidiu ese ano, e aquí tivemos a sorte de poder ver, ¿no? É impresionante. Bueno, pois Steve Cropper era o guitarrista que comenzou con Booker T. Bueno, unha banda de instrumental que pronto se convertiu na banda residente, na banda a house band, que lle chaman os americanos, non? A banda da casa, do estudio, o famoso estudio Stax. A música negra, nos 60, quedou selos, non que rivalizaban, que bueno, cada un como tiña os seus artistas e publicaban, daban o mellor de si mesmos para intentar vender canto máis mellor, non? Eran Motown, a famosa Tamla Motown, Stax, non? Bueno, pois en Stax cita en Muscle Shoals, Alabama, aí Booker T. Jones, Booker T. and the MGs, perdón, se convertiron na banda detrás de grandes cancións que saíron desa época, dese estudio, non? Dese selo. Decía que hai un tema que se chama Green Onions, que é instrumental, pero que, por exemplo, sonou en infinidade de películas, que se os coitades, Cebolas Verdes, Green Onions. Estaba pensando, Cebolas Verdes, claro, sí, sí. Sí, pois, o recoñecedes o momento, senón facede a prova, xa veredes. Bueno, pois, despois deso, Steve Cropper, bueno, xa nos 70, emprendeu tamén unha pequeniña carreira en solitario, publicando discos baixo o seu nome, aquí e ali, non? Pero alcanzou a fama, aí é donde empezou a coñecelo moita máis xente, xa hacia finales dos 70, nos 80, como membro, cabeza máis visible, despois dos dous protagonistas, claro, dos Blues Brothers. Dan Aykroyd, Belushi, en Todo Ritmo, que se chamou aquí, outro gran alarde. Estaba pensando eu como se chamara en España, Todo Ritmo, efectivamente. Sí, o original de Blues Brothers, aquí Granujas a Todo Ritmo. Bueno, sí, señor. Bueno, pues, detrás de Belushi, de había unha banda de músicos, de verdade. Bueno, pues o guitarrista era Steve Cropper. Incluso, pues, aquel de Belushi morreu, Aykroyd deixou tamén a súa aventura musical. Eles, os propios músicos, seguiron actuando como The Blues Brothers, que tocaron aquí na Coruña no ano 2016, momento que eu aproveitei para coñecer e entrevistar a Steve Cropper. Bueno, a ver, él tamén como compositor, bueno, non nos chegaría o programa para comentar, bueno, moito menos para para escoitar algunhas das súas máis grandes composicións. Digamos que, por exemplo, así, xa decía que colaborou con moitos artistas, pero tamén, como aparte de como guitarrista, como compositor, pois é autor de cancións tan emblemáticas como Sitting on the Dock of the Bay, de Otis Redding, ¿no? In the Midnight Hour, de Wilson Pickett, Knock on Wood, Eddie Floyd, originalmente. Cancións que, sí, igual polo título non as visualizades e escoitades agora, pero que cando son as dúas primeiras notas de cada unha, todo o mundo as coñece, sabe de sobra de que cancións estamos a falar, non? Bueno, un músico descoñecido, pero importantísimo dentro da historia da música, non? Tocou, produxo, pois, a infinidade de xente, máis moi dispar, pois xente como Rod Stewart ou Jeff Beck, Ringo Starr, mira, tocaba en unha versión de Velvet Underground, de Femme Fatale, de Velvet Underground, que fixeron Big Star, o grupo Big Star, un grupo de culto, liderado
Silton, cuyos restos do grupo, prefiro, non restos mortais dele, actuaron en Vigo fai 2 anos. Bueno, pois Big Star, no seu terceiro álbum, fixeran unha versión de Femme Fatale, de Velvet Underground, e colaboraba Steve Cropper a guitarra, bueno, a versión espectacular, ¿no? Pois con Sammy Hagar, ata con José Feliciano chegou a tocar. Anda, caramba, que variedade de estilos, non? Sí, un músico completo, que estivo tamén pois no famoso concerto aquel de aniversario, do 30 aniversario de Bob Dylan no Madison Square Garden, que estuvo a flor e nata, non, da música. Bueno, un concerto irrepetible. Aí estaban Clapton, George Harrison, Johnny Cash, Tom Petty, Stevie Wonder, Neil Young, bueno, do mellorciño que se xuntou nunca, non, así, nun mesmo escenario. Bueno, pois, debido ao recente pasamento de Steve Cropper, pois, de Mardi Gras, aproveitando que o venres temos por primeira vez na cidade a un ensemble, os americanos chaman un ensemble, non? Unha big band, digamos, ainda que esta non é moi big, pero bueno, son 7 músicos, que para que quepan no escenario do Mardi Gras teñen que facer masas. Bueno, pois unha banda neerlandesa de soul que soa potentísima, a verdade, se chaman Soul Survivors, e bueno, pois o bon ollo de Tommy como programador, pois o captou perfectamente, porque é unha banda que soa superpotente, descoñecida, pero procede dos Países Baixos, de Holanda, de toda a vida. E bueno, pois ven a debutar na cidade vamos, eu estou convencido de que nos vai dar unha noite de rock, pero intensa. E o día seguinte, tamén non tornarán o mesmo escenario, pois a banda local Black, que tamén é unha banda especializada en blues, non? O sea, pois, por eso decíamos, un fin de semana de soul, de música negra, basicamente, con 2 propostas, unha internacional e outra nacional, local, que bueno, pois na que Soul Survivors nos presentan temas orixinais e seus, seguro que unha versioncinha tamén tocan. Black, pois xa son todo cancións coñecidas que seguro que algunha das que acabamos de comentar de Steve Cropper, nas que estuvo involucrado Steve Cropper, pois tamén caerá, non? E bueno, pois se aproveita e se lle dedica esta fin de semana, que eu saiba, en ninguna outra parte de España se lle fai así un homenaxe a Steve Cropper como que vai ter lugar este fin de semana aquí na Coruña. Bueno, non sairá nos grandes medios, nin virán as televisións a cubrilo, pero dende este recuncho do mundo, pois tamén queremos a Steve Cropper, un artista, aparte de ser influinte, importantísimo na historia da música, pois que actuou 2 veces na Coruña, pero o noso querido Concello parece non querer enterarse. En fin, se vos gusta a música americana, a música negra, o soul, o blues, este fin de semana xa sabedes onde tenéis que estar. Bueno, imagino que por aí irán os tiros da canción que vamos a recomendar esta semana, non? Home, pois sí. Mira, unha canción representativa, non? Xa que estamos falando dun icono, pois do soul, que ademais é unha canción que no propio Mardi Gras ten tamén a súa importancia, a súa pequeniña historia, porque hai un letreiro que seguro que vos chamou a atención unha vez cando estiveches no Mardi Gras, que pon respect. Sí, bueno, xa falamos del. Sí, señor. E ven decir algo así como si queres falar durante o concerto, pois que, por favor, vaite para fora, respeto aos artistas que están no escenario e ao público que foi a escoitar. O sea, que ti comiches fabas con almexas, pois non nos interesa. Eso non o di, pero o añado. Que moitas veces esos son
as típicas conversas que se teñen cando non se está atendendo un concerto, efectivamente. Efectivamente. Pois, bueno, é todo tamén un himno, non? Un himno a favor do empoderamento femenino, bueno, unha canción humana, ao fin e ao cabo, como este Respect, xunto con Think, outra tamén de Aretha Franklin, pois soaban na película dos Blues Brothers, de Granujas a todo ritmo. Ou na súa secuela, en Blues Brothers 2000, nalgunha das dúas. Pois non está mal para empezar o ano, pero xa digo, me dá un pouco de pena que por parte dos organismos máis influentes do Concello da Coruña, por exemplo, pois, claro, é que non saben quen é Steve Cropper, nin a súa relevanza. Entón, pois dá igual, pois podían apoiar un pouquiño, simplemente, é que non necesitaban nin investir cartos, pero simplemente con darlle un pouquiño de bola dende ali. Pero bueno, en fin, non pidamos peras ao bolo. Pois pedimos respecto esta fin de semana. Temos moitas razóns para comezar o ano con optimismos, que nos gusta a música en directo. Por certo, antes de marchármonos, o martes no programa de cine deixábamos nas crónicas cínicas así un reto que creo que quedou deserto porque ninguén foi capaz de adivinar que grupo era o que cantaba aquela canción que, como decías, cambia e corta, como era? Cambia e corta... Corta e cambia. Efectivamente. Eu estuve buscando e teño que decir que hai moita IA, pero ao que me decía a IA, ao menos a min no ordenador, non ten nada que ver coa realidade, Non. Desvelamos o misterio, te parece? Desvelamos. Incluso se queres poñer algún fragmento da canción, pois síntete libre para elo. Bueno, pois Corta e Cambia foi un dos singles dunha efímera banda española dos 80 que se chamaba RH Positivo. Sóame bastante, sí. Mira, por exemplo, eu recordo, si mal non recordo, o seu maior hit é outra canción que se chama Transparente Maniquí. Creo que estaba nunha famosa compilación destas que se publicaban cerca de Navidad para regalar, que era Monstro, que foi moi famosa naquela época, non? Bueno, unha recopilación de hits do ano que se chamaba eso, Monstro, logo tivo secuelas, Monstro 2, tal. Pois aí, a mí me regalaron, por eso me acordo. Descubrín varios grupos nela, por eso, entre eles, pues, RH Positivo, que publicaron 2 discos, tuveron 3-4 singles, xa digo, o máis importante foi Transparente Maniquí, e despois iría este Corta e Cambia, que é o título da canción. E a banda recórdase a día de hoxe porque o seu guitarrista o vemos regularmente pola Coruña, porque non era outro que Javier Vargas, que en canto acabou con este proxecto, empezou coa Vargas Blues Band, a súa banda, coa que sigue a día de hoxe, e que aínda podemos ver na Coruña fai pouco máis dun ano, no Garufa. Sí que creo que faláramos do concerto aquela vez, sí. Sí, bueno, ben, cada 2 anos Javier Vargas se deixa ver por aquí, non? Pois RH Positivo, eso, Javier Vargas como guitarrista e compositor, o cantante non recordo como se chama, era un tipo calvo, alto, que me parece que xa morreu, non estou seguro, pero tería que mirar o dato, pero bueno, unha banda de rock con moito teclado, con un sonido moi americano, ademais, non? Estaban ben, xa digo, eu tiñan 2 discos, bueno, a min gústame máis o primeiro que co segundo, pero bueno, os dous teñen un nivel. Mira, estou eu aquí buscando o cantante, además, mira, este outro, estaba buscando o nome do cantante, home, non volveu facer nada relevante na música,
por desgracia, porque a verdade é que era un bo cantante. A ver, Fernando Vázquez. era o nome deste cantante, ademais con unha imaxe chamativa, non? Pues, un tipo alto, calvo, pues como Peter Garrett, como cantante de Midnight Oil, non? Os australianos que por aquela época tamén arrasaban co seu hit Beds Are Burning, canción que se sigue recordando a día de hoxe, non? Mira, tamén por RH positivo pasou tamén Nacho Campillo, que inmediatamente despois formou Tantango. Canta xente ilustre, non? A fin de contas. Verdad? Tantango que estiveron o ano pasado actuando nas festas do Castrillón. O que é a vida, non? Onde acabaron? En Bueno, Coruña, que pretiño de nós, non? Non está mal, non está mal. Non, por eso, pretiño de nós, mira, nunca sabes, non? E non sigo porque agora empezo a mirar, estou mirando tamén eu en internet, empezan a aparecer, estou vendo os presentadores de Tocata, entre eles o que despois sería o presentador durante moito tempo de deportes, ahora non me acordo como se chamaba, bueno, non me acordo, home. José Antonio Avellán. Avellán, que tivo o seu propio programa tamén de radio, bueno, o que é a nostalgia. Mellor non seguimos por aí porque podíamos estar toda a mañá lembrando. Eso, RH positivo, corta e cambio, non te des tanta importancia. Oye, vamos a facer casi unha sección por semana de curiosidades, porque isto é un dato, podemos redescubrir moitos grupos con. Sí. E temos contigo temos datos, bueno, seguro a tope, que seguro que nos vas a dar moitas sorpresas. Bueno, pues sí, é posible. Pois tomo nota. Pois eu tamén. Fernando, despedimos con respecto ao programa de hoxe, a semana que ven, máis no nome do Rock and Roll. Grazas. Exactamente. Unha aperta. Bo fin de.